benvidos a unha nova edición de Revisar os Marcos, que xa sabedes que é unha colaboración entre a Fundación Luces e a Asociación Cultural Alexandre Bóveda, que facemos todos os meses conversando alrededor de dun dos temas, normalmente o tema central, na revista Luces de cada mes. E este mes, como podíades ver na portada, imos falar dun tema que até hai un pouco tempo creo que estaba bastante desaparecido da xenda, pero que nos últimos tempos está cada vez máis presente nos medios de comunicación, que é o tratamento do franquismo no ensino secundario e a banalización como consecuencia deso, a suposta, debimos falar diso, banalización do franquismo entre a mocidade, non? Que realmente é un tema moi preocupante. Para falar deste tema, adoita estar con nos a persona que asina a reportaxe da que imos falar, neste caso Yolanda Virsela, pero Yolanda está de baixa con unha pequena lesión, contaba con poder vir, ela traballa en Pontevedra, contaba con poder vir polo menos de público, pero Renfe traicionou-na, que non había billetes, así que non a imos poder ter nin como público, pero bueno, creo que a report que fixo foi moi interesante. E tamén adoitamos traer a este tipo de conversas a persoas que teñen moito a ver co tema do que se trata, e por iso temos a sorte de contar hoxe connosco Manuel Pérez Lourenzo, para a xente que coñecemos Lito. E Lito ten unha triple condición, digamos, non? Que o fai moi adecuado para falar deste tema. En primeiro lugar, porque é profesor de Historia en secundaria e, por tanto, vive de primeira man todo o que se relata na reportaxe. En segundo lugar, porque é un activista da memoria histórica e o presidente da Asociación Cultural Irmán Suárez Picallo de Sada. E tamén porque é historiador, e esta mezcla de activista e historiador foi moi relevante nesta comarca, porque o seu libro, que asinou a medias con Carlos Babío, Meirás, un bazo, un caudillo, un espolio, pois foi unha parte moi importante na sentenza que adxudicou ao Estado a propiedade do bazo de Meirás. Tuvo consecuencias para él e para Carlos, verdad? Que tuveron que pasar por un proceso que interpuxo contra esa familia Franco e que resultou, bueno, máis ou menos favorable. Pero estamos aquí para falar desta historia da secundaria. Unha das cuestións que aparecen no texto é un tratamento deficiente da época da República, da época da Guerra Civil e da época da dictadura dentro do ensino medio, do ensino secundario. Eu non sei, unhas enquisas sobre actitude estudiantado mostran pouco coñecemento desas épocas e, ademais, un análise do contido dos libros de texto que tratan esos temas mostran pouco rigor e un tratamento banal, digamos, un tratamento moi liviano da época da dictadura. Non sei ti como profesor se coincides con este diagnóstico. Me gustaría que nos explicaras que está a pasar, como se están a tratar estos temas na secundaria e se habería algo que puderamos mellorar na calidade dos textos, na formación do profesorado, bueno, como está e que podería suceder, como poderíamos mellorar. Ben, non sei se me escoita ben así. Vale. Bueno, nada, en primeiro lugar, antes de nada, agradecer a Luces e a Luisa Bouza que contaran comigo para este acto, a Alexandre Bóveda que o acolla, sempre é de agradecer que exista o tecido asociativo que acolle este tipo de eventos, e cando se trata de Alexandre Bóveda, que nos acolleu en tantas ocasións e que, entre outras cousas, organizou a primeira charla na que pudemos poñer sobre a mesa a investigación sobre o Pazo de Meirás, pois creo que ese agradecemento, sabendo o que costa soster o asociacionismo,
por riba de todo. E a Luces, ademais, que se comprometa con este tipo de temáticas. Eu non só concordo co contido desta peza central de Luces, que me parece que con gran concisión toca moitos aspectos que a todos os que nos dedicamos ao ensino e a moitas persoas que vivides o mundo do ensino e outras perspectivas creo que nos toca directamente. Creo que ademais diso é moi oportuno que saia neste momento, que se fale dunha realidade que cada vez ollamos con maior preocupación. É dicir, primeiro de nada, concordo en que existe un problema. Por unha parte, de descoñecemento do que é o franquismo, da súa natureza, do que significou a dictadura, de banalización, como decía Ana Luisa, da dictadura, da banalización da imaxe de Franco, de moitas cuestións, pero ao mesmo tempo tamén un proceso de ideoloxización en sectores da mocidade que se están empapando un discurso moi próximo ao fascismo. E unido o descoñecemento coa ideoloxización neste discurso neofascista, o cóctel pode dar lugar a realidades moi preocupantes. Primeiro, coincido tamén en que hai tres axentes os que hai que analizar cando falamos de por que pasa isto. O ensino, en primeiro lugar, é dicir, algo está fallando agora e desde hai moito tempo. As familias, porque tamén son un exente educador e algo está fallando tamén aí. E tamén os medios de comunicación e o mundo das redes sociais, que eu creo que está a pedra angular de todo isto. Con respecto, non vou entrar agora moito, pero bueno, con respecto ás eivas no ensino, sí que me gustaría, fundando un pouco en algo que trata Yolanda, sí trasladar unha idea, non? Creo que estamos pagando as consecuencias de algo que fixemos mal durante moito tempo. É dicir, creo que nunca, nin a nivel curricular, a nivel legal de legislación educativa, a nivel incluso de libros de texto coas eivas das que falaremos, creo que o franquismo nunca estivo tan presente no currículum, que non estivo nunca, de feito. Agora mesmo a Lei de Memoria Democrática e a propia LOE establecen a memoria democrática e o estudo do franquismo a nivel curricular lle dá un protagonismo importante. Despois veremos cales son os peros. Nunca estivo tan presente. Nos libros de texto veremos que sigue habendo toda unha serie de rémoras, pero nunca estivo tan desenvolvido e o tratamento nunca foi tan acaído, probablemente como neste momento. E, sin embargo, agora é cando vemos esta realidade máis que nunca, de alumnado que ten a Franco como referente, alumnos de 12 ou de 13 anos, por exemplo, como referente de figura histórica en positivo, ou que canta o Cara al Sol. Eu pertenzo a unha xeración que estaba no instituto hai aproximadamente, estaba Marisa, que era bibliotecaria, hai 20 anos, e non se nos ocurría, non se nos pasaba por a cabeza, cantar o Cara al Sol, o Ciudad de España, o Franco, o tal, e se o facía alguén, era unha cousa un pouco rara, non? E hoxe é algo que se normaliza cada vez máis, se banaliza cada vez máis. Entón, aí que pasa, non? É dicir, pasamos de xeracións educadas no nacional-catolicismo, nun enxalzamento da dictadura, con asignaturas que se dedicaban ese proceso a iso, formación do espírito nacional, todo isto. Pasamos diso a, de repente, esquecemento, a eliminar as referencias á dictadura do ensino e prácticamente do currículum e un tratamento mínimo nos libros de texto, etc. Ou a colocar cronolóxicamente no currículum a dictadura en lugares nos que significaba guardar un caixón. Entón, ese solapamento de xeracións educadas no enxalzamento da dictadura e xeracións posteriormente educadas na ignorancia acerca da dictadura, a que deu lugar? A que as xeracións as que agora debería estar educando en coñecer o que é a dictadura
amosan este tipo de comportamentos. É dicir, que chegamos tarde, non? Cales son as referencias do alumnado adolescente? A familia é unha referencia sempre, ainda que non sexa para rebelarse contra a familia, pero a familia sempre é unha referencia. E ao final, a familia, o discurso da familia cala, non? E os youtubers, os fachatubers, estes que dicen absolutas barbaridades, e son as principais referencias. O profesorado normalmente non somos unha referencia de primeira orde para un adolescente, non? Entón, si unha parte importante das familias están fallando nisto de transmitir valores de respeto aos dereitos humanos, por exemplo, ou de condena da dictadura, porque nas aulas escoitamos a alumnos que nos din que mi padre dice que en el franquismo non había delincuencia, porque se a los delincuentes se metían na cárcel, non había ocupaciones, o mi abuelo dice que en el franquismo todo el mundo tenía trabajo y que se vivía mucho mejor que ahora, y no había inmigrantes, é dicir, ese discurso non só ven das redes sociais, tamén ven das casas. Se unha parte das familias está fallando, e non é culpabilizar as familias disto, non? Porque hai familias que fallan porque igual non teñen recursos, tampouco para recursos epistemolóxicos, non? Para afrontar isto, e outras, porque sí, non? Se as familias que son referentes están fallando e o outro referente son estes señores que teñen este tipo de discursos en redes sociais, pois o resultado, vale, pois é o que é, non? E o resultado é que se o profesorado a veces intenta transmitir outro discurso, entre outras cousas, porque a lei nos obriga a iso, a formación en toda unha serie de valores de respeto aos dereitos humanos, e non contamos cun apoio fora por parte da sociedade, por parte das familias, e nos vemos desacreditados, a veces tamén é complicado combatir ese discurso, non? Para acabar xa con esta primeira intervención, por engadir algo, non? Este artigo aborda algo en concreto, que é, desde unha perspectiva do Estado español, o franquismo, non? O discurso neofranquista, a figura de Franco, nas aulas. Eu estou constatando que isto vai máis alá e que esa banalización do franquismo se está producindo tamén con nazismo, por exemplo, e nas aulas, é dicir, coa figura de Hitler, ou con chegar a unha aula de segundo de ESO e a toparme unha esvástica nunha fiesta, non? Este tipo de cousas, ou xente que en clase intenta edulcorar a figura de Hitler e dicir, sí, pero Hitler consiguió unos niveles de bienestar, non sei, non hai tal. É dicir, que non é algo exclusivamente relacionado coa figura de Franco, non? Para que aquí, obviamente, estamos no contexto no que estamos. Digamos que concentrándonos na parte na que podemos intervir, que é o ensino, non? Porque, claro, intervir coas familias sería interesante poder facelo, pero desde o punto de vista institucional, incluso do activismo, digamos que a escola, e en concreto a secundaria, é un momento onde tes un público cautivo, digamos, non? Donde podes... hai algo que facer en mellorar os textos, hai algo que facer en mellorar a formación do profesorado, hai algo que facer en mellorar a lei de memoria democrática para que sexa máis exhaustivo ese tratamento, porque unha parte do que vemos é que se parte, é verdade, se parte do descoñecemento, non é verdade que a actitude e é verdade que a ideoloxización está tamén aí, pero hai algo que se poda facer en mellorar esa parte do currículo, dos textos, da formación. Sí, bueno, eu creo que hai moito que facer, non? Senón, pois, xa non tería sentido nin sequera abordar este tema. Hai, é dicir, por unha parte, con respecto á formación do profesorado, creo que hai varias cuestións que abordar desde este punto de vista, non? Obviamente, alguén pode ter coñecementos moi exhaustivos acerca do período histórico, acerca do franquismo, do que significa a dictadura, etc., coñecementos teóricos, pero hai que saber transmitir de xeito eficaz
eses coñecementos nunha aula a adolescentes, con toda unha serie de hándicaps. Creo que isto hai que terlo en conta. E hai que terlo en conta a hora de formar o profesorado que se vai incorporar ás aulas e tamén a hora de formar permanentemente o profesorado. Eu boto en falta máis didáctica da historia para saber, para que nos dean ferramentas acerca de como podemos nun aula afrontar estes temas. A administración interesa-lle moitísimo a nosa digitalización e a formación digital, que obviamente é importante e hai moita xente que probablemente se ten que actualizar, etc., pero parece que, bueno, que con iso, se poñemos pantallas máis caras, máis grandes nas aulas e ensinamos ao profesorado pois toda unha serie de cousas acerca de novas tecnoloxías que resolvemos os problemas do ensino. Iso eu creo que falta, e que a administración de forma proactiva, cando ofrece formación, que ofreza formación naquilo no que máis se necesita. Eu creo que esta é unha das cuestións clave, de como formar, e non só incluso para profesor de historia, como formar, porque xa estamos falando de educación de historia, estamos falando de educación en valores, pois como transmitir valores de respeto cara a dereitos humanos esenciais a xente que está poñendo en cuestión este tipo de aspectos. Dúas cuestións que creo que son importantes, tres, a hora de abordar o tema do que estamos falando nas aulas, o franquismo, porque non é o mesmo falar, como digo no artigo, das guerras napoleónicas que falar da guerra civil. Ainda que, ollo, a veces, desde a miña perspectiva, ou sobre todo a xente que ten máis anos que a min, falamos da guerra civil como pasado recente. E está deixando de ser pasado recente. O pasado recente foi. As guerras napoleónicas tamén. Para un rapaz de 12 anos, a guerra civil xa non é pasado recente. Porque non ten ninguna conexión emocional nin familiar con a guerra civil. Eu pertenzo á xeración dos bisnetos da xente que protagonizou a guerra civil. E o meu bisavó, que era anarquista, estivo que pegar un tiro porque o iban a matar. E tes unha conexión emocional a través da familia, etc. A xeración dos meus avós viviron a guerra civil con consciencia, digamos xa. Os avós da xente que hoxe ten 12 anos non, viviu o franquismo e viviu outra etapa do franquismo, iso tamén condiciona. Entón, bueno, pasado recente xa é relativo. Entón, a hora de abordar isto, primeiro, algo no que non se forma o profesorado, non de historia, en xeral, en como relacionarse co alumnado. Ao final, un docente é unha persoa que se ten que relacionar con persoas no seu día a día e que a relación que estableces con esas persoas condiciona absolutamente o teu traballo e condiciona absolutamente a actitude que esas persoas van ter cara a ti. E eu coincidín como alumno e como profesor con persoas que estaban moi comprometidas con valores como a defensa do medio ambiente, ou o feminismo, ou a defensa da lingua, ou a defensa dos dereitos humanos, pero que tiña unha relación moi distante co alumnado, tensa ou directamente mala. E iso, cando esa persoa é unha persoa de certa referencia na defensa deses valores, ao final pode ser incluso contraproducente, porque se asocia a defensa dos valores con unha persoa, si es profe de historia ou se es profe de galego e se suspende o 95% dun grupo, pois é probable que non esteas transmitindo demasiado amor pola lingua. Ao final, se proxectas valores dun xeito moi evidente e a percepción que o alumnado é negativa, pois consigues o efecto contrario. Digo isto, ainda que sexa sair un pouco do tema, porque creo que é relevante. Se vou falar de algo na aula que ten a trascendencia que ten, falar dunha dictadura e falar do franquismo, e previamente non teño establecido unha relación co alumnado en termos que facilite que o alumnado se poida expresar, que máis ou menos teña unha visión positiva do docente, é moi complicado a partir de aí. E niso non se forma, e debería reformar tamén, en darlle ao profesorado recursos para saber relacionarse co alumnado. Hai moitísimo profesorado que se relaciona maravillosamente co alumnado. Ben,
E despois, outra cuestión que tamén creo que é relevante, porque é unha das dificultades de abordar este tema. Eu estou en clase e un alumno canta o Carol Son, non? Ou estou no Pazo de Meirás, de excursión, e un alumno se saca unha foto diante do busto de Franco facendo o saúdo fascista. Como reaccionas a iso? Porque, de entrada, a min me pide reaccionar dun determinado xeito. Como reaccionas a iso? Porque tens que ter en conta por que o fai ese alumno, que é o que está buscando. Realmente hai un fondo de convicción ideolóxica detrás diso ou hai outra cousa, non? Porque se iso ten que ver máis coa intención de provocar, que realmente o que hai detrás moitas veces dese tipo de actitudes, sobre todo de que ese alumno está intentando proxectar unha determinada imaxe de si mesmo diante dun grupo. É dicir, non o está facendo para chamar a tua atención, sino para identificarse diante do seu grupo como o alumno disruptivo, o alumno que vai contracorrente, non? Claro, é dicir, iso parte dunha idea, a idea de que hai un Estado opresor e a escola somos o brazo executor dese Estado, porque para eles somos Estado, somos parte dese engranaxe, non? E ese Estado nos obriga a ser feministas, a respetar a diversidade, nos obriga a pagar impostos, ¿no? Para que redistribuir a riqueza, nos obriga a coñecer a nosa propia lingua, etc. Ese é o discurso deste tipo de youtubers, ¿no? Estado opresor que nos está obrigando, tal. Había máis libertad en los años 70 que ahora, dos youtubers y de medios de comunicación. La semana pasada, en el programa de máxima audiencia, Leo Miguelo, pues estaban diciendo cousas polo estilo, ¿no? En concreto, Miguel, non sei, nos anos 70, había máis libertad que ahora, o di unha persoa que non encaixa precisamente nos canos de diversidade sexual dos anos 70 nin 80, non? E que probablemente padeceu a falta de liberdade, pero, sin embargo, o di. Entón, se esta é a idea que é unha falacia absoluta de que hai un Estado opresor que nos marca un cano, sair do cano é ir contracorrente, e é posicionarse en contra do establecido, non? Entón, se iso é o que están buscando un adolescente que está construindo a súa imaxe, a súa identidade, que é algo fundamental da adolescencia, e que o fai facendo un saúdo fascista, o día que eu vai xoito, vou a hacer unha barbaridade e vou en contra de lo establecido e me van a poner un parte, e lle poso parte, e o que faz é reaccionar diante do grupo dunha forma contundente, un discurso, pois igual estás conseguindo precisamente o que pretendía, non? Reafirmarse nisto de ir contracorrente. Claro, se non faz nada, estás permitindo, estás banalizando, estás normalizando algo que non se pode normalizar. Entón, buscar ese equilibrio é complicado. Para mí é unha das, digamos, dos retos, buscar ese equilibrio, non? E no caso concreto do franquismo, ridiculizar, por exemplo, determinadas cousas a veces pode ser unha boa estrategia, e a min que en algunha ocasión me funciona, non? Pero sin pasarte, sin caer na banalización, convertir o franquismo nunha comedia, non? Pero sí que sirva para desmitificar, non? Porque a veces é que teñen unha visión de verdade de figuras como o de Franco que non sei sinceramente de onde sacaron, porque é un personaxe difícil de mitificar. E, sin embargo, se pode chegar a mitificar. É dicir, como? A través da ignorancia, do descoñecemento. No momento en que eu fago todos os anos, en que, proxectas o vídeo do último discurso de Franco na Praza do Oriente, falando do contubernio xudo-masónico e tal e cual, e ademais lles entregas o texto que non se entende de di, non? Pero lles entregas o texto que está dicindo Franco, e lles dicen, que está dicindo exactamente? Non está dicindo absolutamente nada aquí, non? A parte de como di, non? A parte da parafernalia que se monta e do fondo dunha concentración de xente que se concentra para apoiar un señor que acaba de matar a 5 mozos por razóns políticas, non? E, por certo, acompañado no balcón por o seguinte xefe de Estado. Claro, iso axuda, non, a desmitificar. Despois,
máis cousas, non? É dicir, desde as aulas, máis retos de como enfocar isto. Claro, estamos falando de discursos que son completamente irracionais. O discurso dos youtubers, o discurso de Confranco se vivía mejor, non son discursos que estén baseados en argumentos lóxicos e en argumentos profundos de teño un argumentario e demostro, non? Son discursos que apelan a cuestións emocionais e que están baseadas en cuestións emocionais. O fascismo funciona así, de feito. Moviliza a través das emocións, é dicir, funcionou así en entreguerras, e Hitler chega ao poder así, e Mussolini chega ao poder así, a través da movilización emocional, a través da posta en escena e a través de apelar a cuestións que son irracionais, apelar ao medo da xente ante ameazas que a veces non existen, pero que se crean para isto. Entón, é complicado a un discurso emocional irracional responder con argumentos racionais, entre outras cousas, porque é moito máis doado, máis fácil asimilar un discurso baseado en emocións e un discurso sinxelo. Con Franco vivíamos mejor porque había máis libertad e non había inmigrantes. Vale. E contraargumentar iso implica facer un esforzo por parte do que escoita, non? Entón sempre máis complicado, non? Entón, claro, nós estamos no ensino para dar ferramentas, para dar coñecemento, ferramentas epistemolóxicas, é dicir, desde un punto de vista racional. Pero, primeiro, temos que desmontar esa andamiaxe emocional que sustenta as ideas que estamos intentando desmontar, non? E para iso tamén, eu creo que tamén é bo empregar o aspecto emocional. Antes falaba con Ana Luisa, comentaba, que decía ela, non? Da posibilidade, por exemplo, de levar directamente aos centros a persoas que foron vítimas da ditadura, que lles poñan cara, non? Que poidan falar directamente cunha persoa que estivo no cárcere ou que perdeu a familiares que foron asesinados, non? Bueno, pois iso que está soportado con argumentos e con todo o que queiramos, ten un componente emocional que axuda moitísimo a entrar, non? Entón, pero tamén nas aulas, non? Dicir, traballar algo que eu creo que o profesorado en xeral de historia temos que traballar, e máis no mundo no que vivimos, que é empatía, a capacidade de poñerte no lugar dos demais os que sufren, non? Por exemplo, por poñer algún exemplo práctico, non? Que senón isto faise moi pesado. Este curso, nun grupo de segundo da ESO, unha persoa fixo un chiste sobre o holocausto, un chiste profundamente desafortunado, non? Claro, o mesmo, se o que faz é irlle enriba a esa persoa con todos os argumentos do mundo, aparte de que igual non é dentro do ámbito dunha clase de segundo de ESO máis acaído, pois igual reforzas a esa persoa que o que pretendía era chamar a atención, romper a dinámica da aula, etc. Eu o que fixen foi proxectar unha fotografía de unha serie de prisioneiros xudeus chegando a Auschwitz en 1944. Mulleres, anciás e nenos pequenos que acaban de chegar e que van a ser clasificados. Os nenos pequenos e as anciás van ir directamente a parar as cámaras de gas, van a ser executados nas próximas horas, a toma da fotografía, e as mulleres en idade adulta van a ser trasladadas a un lugar de traballos forzados ata a morte, non? E entón, cando proxectas esa fotografía, amplías para que vexan as caras desas persoas que foron asasinadas, non? Nos minutos ou nas horas seguintes de tomar a foto, non? Esa muller que ten un bebé en brazos, que vai ser separado do seu fillo vai ser executado, un bebé, non? Por ser xudeu. Horas despois da toma da fotografía. Eu creo que hai algo que cambia aí. De momento, nos poñemos un pouco serios, sin necesidade de afundir a ninguén na aula, non? Ou, bueno, creo que unha ferramenta moi útil en ensino de historia é a historia local, de traballar co nivel máis inmediato do alumnado, traballar con aqueles aspectos que lles quedan máis cerca, cos lugares polos que pasan todos os días, porque a veces lles xeran referencias que son máis estables no tempo, non? Cando
iso con lugares de memoria, lugares asociados á represión, por exemplo, é relativamente doado traballar, porque lugares asociados coa represión hai nos absolutamente todas partes, por desgracia, non? E cando agora estou dando clase en Oleiros, cando estaba en Sada, que é o lugar onde son eu, algo co que traballaba todos os anos é coa figura dun alcalde democrático da Segunda República, Antonio Fernández Pita, que foi executado. E entón, pois, traballamos con diferentes documentos na aula, coa súa fotografía, onde poñerlle cara ás vítimas é absolutamente fundamental, e con a serie de documentos, unhas memorias escritas por un compañeiro de cela, José Miñones, nas que relata os últimos días del do alcalde de Sada, que viu con ele, como todas as noites ían a buscar a xente que ia a ser executada, pero non sabían en que orde iban a ser executados. Non sabían cada día se iba a ser un, se iba a ser outro. Isto escribe o Miñones despois de que se levan a Fernández Pita e ele é o último que queda para o día seguinte. E, bueno, o escribe con a crudeza terrible. E, por último, o documento de entrada en capela de Fernández Pita, cando a este señor que notifican que vai a ser executado e o conducen a sala na que vai pasar as súas últimas horas, un documento mecanoscrito que el asina debaixo, porque lle fan asinar e non é capaz de poñer o seu nome, non? É dicir, é unha persoa que escribía perfectamente e non é capaz de poñer Antonio Fernández. Apenas fai aí un garabato ilexible. E acto seguido, no mesmo documento, nunha máquina de escribir, lle dan o rollo para arriba e está acta de función, xusto no propio mesmo documento, non debaixo, con certificación do médico, certifica que el rei Antonio Fernández Pita foi ejecutado por disparo con el fuego. Claro, a casa deste señor está aínda en pé, ruínas, pero ainda está. Nun lugar polo que pasaba todo o meu alumnado cando iba a Praga, no verano. É dicir, un lugar que coñecían, era unha casa que para eles era absolutamente irrelevante, que quedaba ali nun calixón, pero que se ve desde un sitio polo que pasan cando van a praia de Morazón, Fontán. Cando vemos a casa e a proxectamos, e saben que está a casa de Fernández Pita, ese lugar está cobrando un significado novo. E como van seguir pasando por ese lugar, de algún xeito, van a reconectar con ese significado. Entón, é dicir, eu creo que apelar ao emocional en certa medida darlle a volta a isto que está pasando. E xa para pasar a outros temas, non é que queiras claro, desde o punto de vista dos libros de texto, dos currículos, etc. O franquismo está, decía antes, na legislación educativa agora mesmo está moi presente e ademais con enfoques transversais, etc. A Lei de Memoria Democrática condicionou a LOMLOE e a LOMLOE establece un tratamento especial non só para o franquismo a nivel do coñecemento histórico da dictadura, sino a memoria democrática en xeral, os procesos de destrucción da democracia, etc. Cal é o problema? Que sí, está presente dentro de currículos que son absolutamente inabarcables. E onde está presente? A primeira vez que un alumno de educación secundaria trata o franquismo, traballa o franquismo, o que o estableza de forma clara o currículum, é na terceira avaliación de cuarto de ESO, que é o último curso de educación secundaria. A Segunda República, a Guerra Civil e o franquismo. Agora fraccionouse como temas separados para que non pareza que o franquismo é unha consecuencia inevitable, porque a Guerra Civil é unha consecuencia inevitable da Segunda República, como recuerdo o artigo. Pero en aulas masificadas como as que temos, cada vez máis plurais e diversas, con dificultades de aprendizaxe cada vez máis evidentes. Eu este ano, nun primeiro de ESO, un 40% do grupo non soubo situar Europa no mapa. Europa. Quer dizer, que partimos de esa base, un grupo complicado, particularmente, pero partimos de alumnado que cada vez ten máis dificultades para a comprensión lectora, dificultades de expresión escrita, e todo isto por razóns
as que despois podemos falar redes sociais, etc. Pero, claro, en aulas masificadas, currículos amplísimos, temos que dedicar máis tempo do que dedicamos a abordar o franquismo, e facelo de outra forma, iso é evidente, pero iso implica que hai que reducir ou suprimir outros contidos, senón é imposible, ou darlle a volta a algo, non? É dicir, e si, o que se fai é, por exemplo, agora mesmo antes en cuarto de ESO comezábamos, digamos, a secuencia histórica na ilustración, crise do antigo réxime, etc., e había que chegar ata a actualidade. Agora comezamos directamente a mediados do século XIX, nas revolucións liberais, colonialismo, etc. Co cal, en principio, hai máis marxe de tempo en cuarto de ESO para tratar isto. Que se fixo? Condensar todos os contidos nos cursos previos, pero non suprimir contidos. Eu me atopo agora, en segundo de ESO, por exemplo, con que me queda unha avaliación de 2 meses por diante, teño que explicar aproximadamente desde o ano 1000 ata o ano 1700. É dicir, por algún sitio hai que cortar, se non é absolutamente inabarcable, imposible. E ao final, claro, se non hai unha vontade moi clara, moi decidida de ver determinadas cuestións, as cuestións que non se ven, cales son? As que quedan máis atrás, é dicir, as que quedan máis preto no tempo, que son as que o alumnado, por outra parte, por as que o alumnado normalmente manifesta maior interés. Porque en primeiro de ESO, se algo che pregunto ao alumnado cando comeza o curso, explicas en que consiste a asignatura e tal, vamos a dar a Segunda Guerra Mundial? Cando vamos a dar a Guerra Civil? Che preguntan, é dicir, son temas que a priori lles despertan interés, porque saben que existe de entrada. A ver, nos 30 anos, de entrada, pues non está. Pero isto sí. E claro, cando dixen, non, Segunda Guerra Mundial, na terceira variación de cuarto de eso, dentro de 4 anos. Vale. Claro, igual hai que cambiar o concepto. E en vez de dar historia de forma tan diacrónica, de forma tan cronolóxica, pois igual hai que darle outro enfoque. E facendo bloques temáticos, non? Ou ver a forma de introducir aspectos antes, porque historia, ademais, como unha materia compartida con xeografía, e xeografía e historia, en primeiro, segundo, terceiro de ESO, en cuanto iso historia, non? E en xeografía sí que se abordan cuestións de xeografía política, das diferencias entre unha dictadura, unha democracia, etc. Pois igual aí é onde hai que, en segundo, terceiro de ESO, eu en segundo, non sei que encaixe le vou dar no currículo, pero este ano vou dedicar polo menos unha ou dúas sesións a falar de franquismo, porque eles están falando de franquismo a mí. E estou escoitando auténticas barbaridades. E entón, claro, se me ciño o currículum e digo, non, é que agora toca a Guerra dos 100 anos, despois temos que ver a colonización de América e hai que ver tal. Claro, que pasa? Quedan cuestións sin resolver, son básicas. Bueno, unha última pregunta para deixar tempo a que o público faga as súas, non? Relacionado con todo o que ti dis e o que relata Yolanda na reportaxe, parece que hai un certo paradoxo entre un interés público cada vez maior por recuperar a memoria histórica desa época, de reivindicar aos olvidados, a sacar a xente das cunetas, cada vez máis interés, incluso desde o punto de vista legal, non? Superamos, digamos, ou estamos superando o silencio da transición que se impuso na transición e ao mesmo tempo todo eso está completamente desvinculado coa mocidade. Entón, a miña pregunta é doadísima de contestar. Que podemos facer, o que se pode facer dende as asociacións de memoria histórica, dende as propias institucións para rachar esa desvinculación, non? Para superar esa fenda? Sí. Eu creo que é unha pregunta fácil de formular. Eu creo que primeiro, efectivamente, paradóxico, non? Que cando desde as institucións existe, bueno, pois
pois non unanimidade, obviamente, pero sí que existe, bueno, pois un tratamento novo do franquismo e existe unha legislación que, coas súas eivas, avanza con respecto ao que había de xeito notable, non? Bueno, pois que se produza este contradiscurso. Pero eu creo que en certa medida tamén é consecuencia unha cousa da outra, é dicir, ti non podes ir contracorrente de algo que non está establecido. E se hai 20 anos a condena do franquismo está moi lonxe de ser asumida por determinados sectores, etc., por lo que se concebía como institucional, non? Pois claro, que era ir en contra do sistema, ser antifranquista. E agora parece que non, e non é unha cuestión de franquismo ou non franquismo, é de valores asociados a isto. É dicir, é de feminismo, é de defensa da pluralidade de identidades, de defensa de tolerancia cara a ideoloxías diversas, etc. Cando falamos de franquismo falamos de moitas cousas. Desde o punto de vista das asociacións, non? Pola parte que me toca porque pertenzo a unha, eu creo que aí tamén hai que facer autocrítica. É dicir, non podemos tampouco facer ofrendas florais e pretender que veñan rapaces de 18 anos. Vale, e facémolas, é dicir, a semana pasada, e ademais é que está ben que se falan, porque hai determinados rituais que tamén forman parte disto que é a memoria democrática e que hai xente que o require, non? E que está ben. E xa digo, pasado 14 de abril en Sala fixemos unha e falei aí entre os monumentos vítimas da represión, e algo que sempre é emotivo e hai xente que vai, pouca, nesta ocasión que me chovía pero que ten o seu sentido, o seu significado. Pero claro, non podemos pretender dedicarnos a facer ofrendas florais e que veñan rapaces de 16 anos. É dicir, cando xente de 50, 60 ou 70 anos organiza actos para xente de 50, 60 ou 70 anos, non vai ir xente de 15. E iso é así. Porque esa xente, cando tiña 15, probablemente non iba a actos organizados por xente de 70 para xente de 70. Salvo que estivera moi ideologizada que non nun determinado espectro, que non é o caso. Entón hai que darlle unha volta primeiro ao que facemos, e a quen nos queremos dirixir. E igual é moi difícil, pero está ben comezar por integrar, dándolle peso e funcións a xente o máis moza posible dentro das asociacións. É moi difícil. Porque, claro, é atraer a xente a ámbitos que non os consideran propios, que os consideran moi afastados ou que non saben que existen, en moitos casos. Entón, iso é complicado. Sí que sería interesante tamén que houvese máis interacción entre a escola e a sociedade civil en xeral. As escolas parece que son mundos pechados, non? Con respecto á sociedade civil. Pero hai que facelo ben, claro. Por exemplo, hai actividades que organizan as asociacións que se poderían levar aos centros. Actividades que xa existen, exposicións, por exemplo, non? Que están aí e que sería levarlas aos centros. Pero hai que facer un esforzo de adaptalas desde un punto de vista didáctico, non? E para iso se require de implicación tamén do profesorado. E porque claro, se ao final levamos algo que tamén o alumnado visibilice como algo alleo, como algo tal, pois o efecto pode ser o contrario. Ou actividades, como comentábamos antes, actividades con vítimas, non? As asociacións poden canalizar isto, e iso sí que o considero moi interesante. Por exemplo, viví unha experiencia deste tipo con non vítimas de represión, pero persoas migrantes, persoas que emigraron, galegos que emigraron a outros lugares do mundo, non? Que relataban as súas experiencias ao alumnado, non? E creo que se generaba, ademais, un feedback interesante, porque na aula había moito alumnado migrante, procedente tamén de outros lugares do mundo, e, bueno, xerenase dinámicas interesantes, non? Hai actividades que se fan, Cercache recentemente fixo roteiro para un centro de ensino por lugares de represión, vinculos coa represión en Coruña, e creo que funcionou moi ben, non? Problema, a capacidade das propias asociacións, que traballamos con persoal voluntario, que temos o tempo que temos, non?
e os recursos que temos, e que require sempre de que haxa profesorado que tire deste tema. Bueno, pois creo que xa vamos a pasarnos a voz a vos. Imos facer unha ronda de preguntas e logo deixamos que todos contesten. Hola, boas tardes. Partindo da base de que hai xente que cree que a Terra é plana, que as vacunas non valen para nada, e que moitas historias que nos están contando son mentiras, claramente, o sea, pero eu penso, antes de botarte a culpa aos profesores e á familia, eu penso que se posen unha balanza todo o que hai películas, hai documentales, hai libros de historia, hai novelas, hai un montón de datos que dicen que os campos de exterminio existiron. Entonces, decir que todo eso non o ves, o sea, que pasa que todo eso e non o crees, é dicir, mira, esto é negro, él está dicindo, esto é blanco. Esa solución de escapar e non creer nada do que están contando, entonces que non vale nin explicar historia, nin contar mitos, nin nada. O sea, eu penso que non é unha solución. A solución é que a xente se convenza, como hai xente de ultradereita en España, moitas, bastante xente, miles de persoas, que creen en todas as cousas que lle contan, xa non as redes sociales, xa de menos é dicir que é unha rede social de que isto non é verdade. Pero ti tens que pensar coa cabeza, é dicir, eu estou convencido de que isto é certo. Se non pasa, non vamos a ese paso, entón o demás olvídalo. Gracias. Ninguén máis? Sí, porque estamos grabando. Bueno, esas tantas cosas pero creo que non hai que buscar unha característica específica dos adolescentes que non a teñen os adultos. O descoñecemento da historia, estar predispostos a aceptar discursos irracionais, eso ten unhas causas materiais. Igual, o problema é que tampouco todos os inputs que se reciben na sociedade, nos están separando de libros as librerías, as películas, o sea, os escaparates das librerías están na historiografía falseada. Historiografía franquista, historiografía que blanquea o fascismo dunha outra forma, ou equipara con outros bandos. Se todos os inputs que recibe un individuo, sexa un adolescente ou un adulto, son irracionais, vai ser sensible a esa ideoloxía. A cuestión é como vai recibir, o sea, como vai aceptar cal é a naturaleza do fascismo, do franquismo, se non se lle explica que non é algo espontáneo. É dicir, a ver, estamos no ano 25 e o mellor en clase poderíase falar do ano 1925. Poderías explicar que o capitalismo monopolista en crise necesita recurrir ao fascismo, porque xa non pode seguir ocultando as contradiccións da loita de clases. Estamos nunha fase terminal do capitalismo agora mesmo que vai recurrir ao fascismo, xa está facendo. Igual temos que empezar por aí, e non falar de que hai, igual como un crisol de ideoloxías, e hai unha parte da sociedade que ten unhas ideas ultrarreaccionarias e chauvinistas e que está collendo forza. Alguén está impulsando esas ideas, porque hai que apartar o foco da contradicción principal, que é o mundo do traballo e o mundo do capital. O que pasou en Paiporta, de apareceron por allí grupos parafascistas falando do problema dos inmigrantes, cando todo o mundo sabía que os empresarios mandaron a morrer xente do traballo. Eso non aparece espontáneamente dun día para outro. Europa non se está nazificando inteira, tampouco espontáneamente. Isto é porque só queda a fase bélica do capitalismo. Non quero ser maximalista e pesimista, pero non é responsabilidade dos mestres por moita importancia que tenga a súa labor, é unha responsabilidade da sociedade inteira. É que non sei que cando unha persoa interactúa
interrelacionase co resto da sociedade, o 0,1% é unha asociación da memoria histórica. O resto que é? O resto é o discurso dominante, o sea, a ideoloxía que legitima este sistema, ten unha pedra angular que é o individualismo. O individualismo, agora hai hiperindividualismo, como se fala dos libertarios e tal, pero é totalmente irracional e anticientífico. O sea, non se sostén nin sociolóxicamente, nin antropolóxicamente, nin das ciencias naturais. O individualismo non se sostén. Empezar por aí, igual. Non sei, pero... Bueno, que estude coa rara. Falar das causas materiais e non das causas igual dunha loita cultural, non? Porque igual nos estamos fixando dunha loita cultural e non falamos de cal é a base da estrutura económica da que emana esta loita cultural. Isto é unha pregunta, non? Mira, quería che preguntar unha cousa, porque teño a percepción, e non sei se compartes comigo, de que existe neste aspecto unha fenda de xénero moi importante. O propio artigo da revista fala en masculino, e eu creo que sí que esa dereitización, esa admiración non pola extrema dereita produce na mocidade, produce moito máis nos mozos que nas mozas. Se iso é así, se compartes esa idea, entón tamén se cadra parte da solución pode estar nun movimento que sexa tan liberador como o feminismo, que eu creo que explicaría por que non existe esa atracción das mozas pola extrema dereita. Alguén máis? Sí, bueno, empezo por María Xosé. Existe, pero desde logo en menor medida, e é evidente. Aí hai, eu creo que dentro dese conxunto de valores que asociamos co franquismo, non? Bueno, con estes discursos autoritarios e o feito de que poidan calar este tipo de discursos, está o feito de que se convence, e enlazo tamén co que comentabas ti, non? Ao final hai que buscar un pouco as orixes e as causas de por que está pasando isto, non? E si en gran medida os discursos neofascistas proveñen de redes sociais, as redes sociais non son algo espontáneo que xurda de non se sabe moi ben onde. As redes sociais teñen propietarios e teñen xente que manexa e que promove determinados discursos, non? E non só discursos, formas novas de acceder á información que acaban condicionando as propias estruturas e as formas con as que accedemos á información, non? E as redes sociais teñen un doble efecto. Por unha parte, os adolescentes conectados de xeito máis ou menos permanente no smartphone con redes sociais desde idades moi temperás, ao final o que están experimentando é un déficit tremendo nas interaccións sociais, na capacidade de empatizar cos demais, un aumento exacerbado do individualismo, pero despois ao mesmo tempo problemas serios de comprensión lectora, de ser capaces de manter a atención en alguén que, por exemplo, que está falando durante un tempo, non? Ou en ler un texto mínimamente complexo, e se iso o conxugamos con que ao mesmo tempo as redes sociais ofrecen a xente que che lanza ideas emocionais moi básicas e moi directas, e claro, o cóctel dá lugar ao que dá lugar, non? No final, o que hai, o ruido de fondo que hai detrás de todo isto é xente que ve ameazados privilexios que non ten, que ao final é o que move non agora, sempre, é dicir, nos anos 20 hai obreiros industriais que apoian o fascismo e o nazismo en Alemanha, non? E os traballadores do campo que apoian os sublevados en España e ao franquismo porque consideran que a reforma agraria
da República é unha ameaza, sendo eles xente que non teñen terras que traballar, e, por tanto, os que non lles poden expropiar terras, non? Pero hai algún tipo de poder que sí que está ameazado, que sí que sinte ameazados os seus privilexios e que te convence de que realmente o ameazado eres ti cando non. E entón, iso ocorre tamén co feminismo, non? Mozos que se sinten ameazados polo feminismo, que sinten que o feminismo é, ao final, un perigo porque perden algún tipo de privilexio de posición dominante, non? Cando o feminismo probablemente o que fai é liberalos de moitos corsés, de moitas ataduras, non? E non o ven así. E entón, eu creo que hai moito disto detrás, porque é o argumentario machacado da información que están recibindo, non? Cando xente que non ten vivenda propia considera que a ocupación é un gran problema, non? Eu teño dito en clase, a ver, eu me considero unha persoa de clase traballadora, non sei se estou máis preto de que me ocupen a miña casa ou de ter a necesidade de ocupar a casa de alguén. É dicir, e non sei vos, no vosso caso, non lles digo, pero a ver, claro, a cantas persoas coñecedes que lle ocuparan a súa residencia habitual e que se tiveran que marchar e que tal, pues sempre hai algún que che diga directamente a ninguén, pero teño un amigo que coñece a un que un día saiu, dixo mostear un rapaz, un día saiu a mercar, a farmacia, non sei, e cando volveu a ocupar a casa. E na policía lle dixeron que como mínimo tardaban 6 anos en desocuparlo. Claro, é dicir, entón esa xente acaba vendo a ocupación é unha ameaza. A inmigración é unha ameaza, exactamente unha ameaza a que? É dicir, en que te ameaza o feito de convivir con inmigrantes, non? O feminismo é unha ameaza, o Estado social que recauda impostos a través dunha fiscalidade redistributiva é unha ameaza tamén porque me priva da miña riqueza que non teño. E entón, quen pode facer fronte a esa ameaza? O autoritarismo, non? E quen non é capaz de resolver esa ameaza? A democracia. E ese é o perigo, de fondo, máis grande de todo isto. É dicir, que o que entra en risco é a democracia, porque resulta que o autoritarismo nos pode defender de problemas que realmente non temos. E a democracia non nos defende deses problemas porque non existen, porque non son problemas. E claro, contra iso é contra o que hai que traballar, non? Punto por punto, a través da formación de valores. E claro, a cuestión de xénero é central, absolutamente, porque efectivamente hai unha brecha en canto a este tema e algúns outros. O tratamento da propia cuestión de xénero nas aulas, que tratas acerca de feminismo nas aulas, e se abre debate, non? A posición predominante das rapazas e a dos rapaces é distinta, é moi distinta, e hai unha brecha de xénero importante. E despois, bueno, con respecto a claro, terraplanismo, a min este ano un rapaz negoume o movimento de rotación da Terra na clase. É dicir, efectivamente, que existiron sempre terraplanistas, pero as redes sociais son un factor fundamental para que este tipo de discursos descabellados callen en determinados sectores. Por qué? Porque funcionan a través da retroalimentación, de que ti consumes sempre exactamente o mesmo, non? En redes sociais, e ao final o único que faz en redes sociais é retroalimentarte e reafirmar o que xa crees. Entón, se eres terraplanista, o único que recibes é un discurso de terraplanistas, que ainda por riba, como é irracional, para ou tes a vontade de, bueno, afondar en argumentos, ou senón non hai forma de combatilo, non? As aulas sí que teñen un papel aí importante, son moi obvias e moi evidentes, e aí sí que se pode facer moito, non? Pero, bueno, que son batallas
cada vez máis presentes. Non sei se queredes... Yo te quería preguntar si en la realidad del aula no existe una respuesta entre iguales. O sea, si el chico hace ese saludo en el paso de Mirás y no existe una respuesta de un compañero o de una compañera, que es donde estaría al final la esperanza. Si no existe una legitimación del profesorado, de otros agentes, entre iguales existe esa, o sea, se recrimina ese comportamiento o no. Comentando esto del feminismo, es curioso que el otro día salía en una encuesta en España que el 42% de los hombres se sienten perjudicados por el feminismo. Pero yo quería solo recalcar otra cosa más, y es el tema de mal de muchos, consuelo de tontos. Porque en el mundo ahora hay mucho Milei, hay mucho Trump, hay mucho Meloni, hay mucha gente que va en esta línea de decir que no a lo que es obvio y claro. ¿Vale? Gracias. Sí, efectivamente. Estamos falando dun fenómeno que non é de ámbito estatal. Entre outras cousas porque os lugares nos que se consume este tipo de discursos son lugares globais. Con respecto á resposta entre iguais, claro, sería o ideal. Non ter que intervir ou simplemente moderar, conducir, non? E dicir, vale, pois... pero dáse pouco. Ou, cando se dá esa resposta, non se dá cara ao compañeiro, non? Sino que se lle manifesta ao profesor. E che ven despois, pois, algún grupiño, unha xente que che... Pero, sin embargo, cara ao compañeiro, rara vez, alguna vez sí, non? Pero non é o habitual. Sería o óptimo. Bueno, pois, xa que non hai máis preguntas, imos dar por rematada esta actividade de hoxe. Queríamos abordar o medre do pensamento fascista, neofascista entre a mocidade dentro de un ámbito concreto que era a escola, sin pretender decir nin propoñer que o único ámbito onde debe tratarse ou sin atribuir ao profesorado máis responsabilidade da que xa ten bastante, non? Simplemente abordar, xa abordamos o mes pasado, lembrádevos cando falábamos do debalo das democracias en Occidente. Bueno, é unha forma, un espazo máis dende onde queremos abordar esta preocupante fascicitación da sociedade e agardamos que, polo menos, o mellor, algunha pregunta máis queda sobre a mesa. Non sei se moitas respostas temos, pero algunha pregunta máis, non? Lembrarvos que para poder ler esta magnífica reportaxe de Yolanda tedes aí na entrada a venta a revista Luces, que precisamos da vosa axuda para poder seguir editando cada mes un número que teña un certo interés e que podamos vir a debatir aquí, e darlle as gracias de novo a Lito e a todas e a todos vos por a vosa presencia. Moitas gracias e ata o mes que vem.